Ola boas, hoxe xa podo dicer neste vídeo oficialmente que somos máis de 1000 persoas no canal. É unha pasada porque aínda non se cumpriu un ano de que comecei este proxecto. Eu de verdade que xa non sei nen como agradecervos. En verdade sí que sei, e teño preparado unha sorpresa, mas non vai ser este vídeo en concreto. E aínda que este vídeo non sexa o especial, o de celebración polas 1000 persoas no canal, tamén é un pouco diferente. Moitas persoas que me seguides preguntadesme sempre como é que eu cheguei ao mundo da escrita, ou como podedes facer para darvos a coñecer, para chegar a editoras, ou para simplemente que outras persoas cheguen aos vosos textos. Entón, como xa miraríades no título, hoxe veño falarvos un pouco de certames. Concretamente, despois vou falar de un do que eu gosto moito, mas quero explicarvos un pouco como me serviron a min e como penso que vos poden servir a vos. En Galiza temos a sorte de contar con multitude de certames de moitos tipos, sobre todo de relatos. E isto de verdade que é unha grande sorte. Ademais, se queredes informarvos sobre estes certames, normalmente hai algunhas páxinas que sempre recompilan toda a información, todos os certames nos que podedes participar nestes momentos, coas súas bases. Estas páxinas que deixarei na caixa de descripción son a do Concello da Coruña, a da Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega e a de Xuventude da Xunta. Obviamente non é toda a páxina, é un apartado específico dedicado a concursos. Ben, pois os certames son ferramentas moi útiles para a creación artística por varios puntos. Eu mesmo gostaba de escrever, mas non o comecei a facer de xeito máis serio ata que empecé a participar en certames. E que os certames estimulan a creación. O termos unha data límite, uns premios, que tamén é algo que tira bastante, para que negalo, ás veces unha temática concreta ou unha limitación de espazo, forzanos a sacar adiante proxectos e facer cousas que igual doutro xeito non faríamos, como fai a iniciativa de escrita liteira deste ano, que se non vistes o vídeo no que falaba dela, deixovos por aquí a ligazón. Alén de estimular a creación, estes certames o que promoven é unha dignificación da arte e da creación. E se o certame está ben feito, o que debería facer sería premiar xustamente aquelas persoas que están creando cousas novas, cousas interesantes. Por outro lado, eu tamén vos animo a participartes nestes certames, nestes concursos, porque moitas veces o xurado está composto por persoas que escreven e que igual son persoas que vos admirades moito, que ansiades coñecer, e grazas a terdes enviado un texto, pois podedes achegarvos a elas len a vosa obra, que sempre é algo moi gratificante pensar en que alguén con libros xa publicados, con moita traxectoria detrás, tivo oportunidade de ler e valorar a túa obra. E incluso poderedes chegar a coñecer a estas persoas se se dá a situación de que resultades premiades e tedes que ir á gala de entrega de premios, que con isto da Covid veixo un pouco difícil e están a suspenderse todas. Mas é algo que está aí, e a Covid non vai durar para sempre. Ao mesmo tempo, tamén nas galas de entrega podedes coñecer outras persoas da vosa idade ou con situacións semellantes ás vosas que non escreven profesionalmente, mas que si o fan un pouco dende a mesma perspectiva que a vos, e conseguir unha amizade con elas, que despois pode desembocar en facerdes proxectos xuntes, enviarvos textos, motivarvos mutuamente para participardes en concursos. Personalmente, as relacións que criei con persoas que coñecín en galas de entregas de premios ou por certames sempre son relacións moi bonitas e que traen consigo proxectos moi chulos e que me animan a seguir avanzando, a seguir creando cousas. Moitos certames, ademais do premio económico, tamén aportan outro tipo de premios, como poden ser a publicación do teu relato, barra poesía, barra do que sexa o certame. Se queredes publicar, isto sempre é unha boa opción porque o voso libro sempre levará o plus de este libro foi premiado en tal certame. En resumo, os certames son un bo lugar onde darse a coñecer, onde facer relazóns, onde coñecer a xente a que admiras, onde tamén acadar un recoñecemento polo teu traballo. En se enviades cousas a un certame e non resultades premiades, non vos preocupedes, porque a arte é algo subxectivo e o xurado en cada certame varía. Entón o punto de vista sempre vai cambiando dun certame a outro. Se algo non resulta premiado nun certame e as bases o permiten, podedes enviálo a outro se credes que tenga suficiente calidade e se estades orgulloses dese texto. E podedes levar sorpresas. Moita xente que coñezo enviou textos a algún certame con non tanto alcance ou que se presentaron menos obras e non resultaron premiades, e despois enviaron o mesmo texto a outro certame moito máis grande con moitas máis obras presentadas e igual máis calidade, e aí sí que acadaron un premio. E ao principio do vídeo dixera que ia falarvos dun certame en concreto, mas até o de agora non din ningún nome.
Eu participei en moitos certames, enviei textos a moitos certames porque é algo que me anima moito a seguir para diante e gosto moito de facelo, mas hai un certame que ten un lugar especial no meu corazón. Non digo que sexa o mellor, nin que sexa nin sequera mellor que outros, mas é moi especial e penso que vos pode gustar. Este certame é o reto literario de Curtis, que xa leva moitos anos facéndose e no que eu xa participei en 2 edicións. E por que é tan especial? Pois porque no canto de dar simplemente unha limitación de espazo, o que fan é propoñer un tema e a xente ten que enviar relatos. Non son temas para nada típicos. Vou vos poñer o exemplo das 2 edicións nas que eu participei. No primeiro tiñamos que escrever un relato que tivese de algún xeito os elementos vaca, un tren e zombies. E no segundo a única premisa era Diario Marciano, como contar as experiencias dun extraterrestre que baixa á Terra e que ve todo o que hai. Se non afondamos moito, igual na primeira das edicións podería ter escrito simplemente un relato de terror e na segunda un relato de ciencia ficción sen máis. Mas como é o que valoro nos relatos e polo tanto o que tento facer eu é que se saian un pouco da expectativa, isto forzoume a pensar moito en como sacar eses elementos do contexto que os asociamos normalmente. Non sei se me estou a explicar moi ben, mas tamén deixarei na descrición os 2 relatos que fixen para unha edición e para outra, para que saibades un pouco do que falo mellor. Este ano a premisa sobre a que teredes que escrever, porque agardo que a xente que me segue envíe polo menos un relato curtiño, que isto non se trata de escrever xeneal, senón de pasalo ben, e Estou fatal. Para a súa 16 edición, o tema que decidiron, e con todo este contexto un tema moi axeitado, é que a xente que escribades relatos tedes que facelo contando as vosas dores de cabeza, as vosas preocupacións, os vosos tormentos, botando por fora. Sei que hai xente que xa está a ver o vídeo, como a ti, que xa estás a pensar nunha idea do que poderías facer. Mas tranquile, que tes tempo. Ata o 25 de xullo podense enviar relatos. Os premios, que tamén é algo importante de dicer, duplican a súa contía este ano. Son premios en metálico que, repito por se alguén non o entendeu moi ben, este ano contan co dobre de cartos. E temos 2 categorías, unha para persoas entre 12 e 17 anos e outra para persoas maiores de 18. Na primeira, o primeiro premio serán 400 euros e o segundo 200 euros. Na segunda categoría, para maiores de 18, o primeiro premio serán 700 euros e o segundo serán 300. Se tedes máis dúbidas, podedes consultar as bases do certamen na propia web do Concello, aínda que se vos perdedes un pouco tedes a ligazón directa na caixa da descripción do vídeo. De verdade, é que non sabedes que oportunidade é isto. Facedes un relato queixándoos, falando do que vos atormenta, do que vos fai doer a cabeza, do voso mal de amores, do que sexa que vos fai estar fatal, e aínda por riba poden chegar a pagarvos e a darvos un premio só por queixarvos do mal que estades. Eu de verdade que non vou obrigar a ninguén, mas pareceme unha oferta bastante interesante. Ademais, normalmente despois o Concello de Curtis publica uns pequenos libros cos relatos premiados, entón son todo vantaxes. De verdade que isto é só rir, facer un pouco parvo, pasalo ben e envialo a ver se hai sorte. Sen ningún tipo de compromiso e se non gañades non ten por que saberse que ese relato é voso, entón podedes facelo dende o anonimato. Entón eu xa deixo de repetilo e xa vou acabar o vídeo en nada, mas queixadevos moito, contade por que estades fatal e non vos esquezades de enviarlle ao Concello de Curtis. Agardo que este vídeo vos servise un pouco de axuda e máis que nada que vos anime a participardes nestas iniciativas tan guais. E se temos en Galiza tantos certames tan ben feitos, tan orixinais, penso que é o noso deber aproveitalos. Un saúdo, moitas grazas de novo polas 1000 suscripcións no canal e deixovos por aquí un círculo coa miña foto para que vos suscribades e un vídeo aleatorio que se cadra é do voso gusto. Ata a próxima!